Un dos ámbitos nos que máis se fai notar a política de castigo, de maltrato e de abandono que aplica a Xunta do Partido Popular en contra da cidade de Vigo é precisamente o das políticas de benestar social, de coidados, de atención ás persoas maiores. Non só polo feito de que dende o ano 2009 a Xunta de Alfonso Rueda e antes de Feixóo non teñan posto en marcha ningunha soa praza pública máis en ningún centro de día ou en residencias para as persoas maiores, senón tamén polo abandono, pola total desatención que padecen dotacións como o centro de día de Atalaia no barrio de Teis, que leva 15 anos a denunciar a necesidade de remudar, de sustituir o seu sistema de fiestras. É inaceptável que nun centro de día no que se atenden a persoas maiores entre auga os días de choiva, entre vento e frío e provoque mesmo situacións de inseguridade. É inexplicábel como despois de 15 anos de traslado destas denuncias por parte do propio persoal e das familias usuarias, a Xunta de Galicia do Partido Popular continúe de brazos caídos. E é por iso que o Bloque Nacionalista Galego o que exiximos é unha resposta inmediata por parte do Goberno galego para dotar a este centro Atalaia no barrio de Teis das dotacións, das infraestructuras necesarias para asegurar o confort das persoas usuarias, mais tamén as condicións de seguridade nun centro que non é un almacén de persoas maiores, senón que ten que ser un centro seguro, un centro operativo, un centro digno para as súas persoas usuarias. O BNG vimos de manter unha reunión coas traballadoras e coas familiares das persoas usuarias e usuarios do centro de día Atalaia de Treis, na que nos trasladaron a situación na que está este edificio. Un edificio que ten máis de 50 anos e que ten unhas fiestras polas que entra frío e auga. En días de vento, en días de choiva, os usuarios e as usuarias teñen que padecer as inclemencias meteorolóxicas porque o illamento das fiestras non é adecuado. Este centro non require absolutamente nada máis que un cambio das fiestras, algo que é ridículo para un orzamento dunha Xunta de Galiza. Unha actuación que garantice ao confort e o benestar dos nosos maiores e das nosas maiores que pasan o día no centro de día Atalaya. Esta falta de actuación neste centro de día é unha mostra física do abandono ao que nos castiga o goberno de Rueda, o goberno do Partido Popular, á cidade de Vigo. O BNG xa trasladamos mediante iniciativas ao Parlamento de Galiza a necesidade de cambiar estas fiestras con urxencia. Non podemos esperar nin un só día máis. Non podemos permitir que os usuarios e as usuarias, as persoas maiores que pasan o día no centro de día Atalaya, teñan que volver a pasar un inverno máis nos que teñan que sufrir frío e a humidade de non ter un illamento adecuado nas súas instalacións.